Eu son Laura Camiño e dedícome á ganadería dende hai 7 anos. Temos unha granxa familiar na que estamos meus pais, miña irmá e eu. Lévome dedicando dende hai 7 anos, pero en realidade eu criei-me aquí. Ao final, cando creces neste entorno, acabache gustando, ou che gusta ou non che gusta. No meu caso foi que, bueno, os animales para min é o mellor traballo que se pode ter, porque tamén son moi agradecidos. Non foi unha decisión difícil de tomar e aquí estou. Tradicionalmente sempre se dixo que, bueno, neste sector que era un pouco máis traballo de homes, quizás polo esforzo físico que requiere. Bueno, como a todo, fomos avanzando, pero a realidade creo que é moi diferente, porque a muller sempre estivo moi presente no campo. De feito, levaban como unha especie de doble traballo, porque tiñan que estar pendientes, por exemplo, da ganadería, da casa, dos fillos. Hai xente que, sobre todo xente que descoñece como é o traballo neste sector, si que lles chama moita atención, por exemplo, ver unha muller conducindo un tractor ou levando unha explotación gandeira, como é o noso exemplo. Tanto meu pai como miña nai fixeron todo tipo de traballos e iso creo que tamén non chega a un punto que non fai falta que che digan que podes ou non podes facer, porque vendo o exemplo que tú tes na casa, xa che sirve como referente de dicir, pois eu isto podo facelo porque miña nai puido facelo.